Eu non viviría no Casco Vello polo motivo de que os pisos están en malas condicións, son antigos, as instalacións son antiguas, había que facer unha reforma, xa para empezar, e despois por o ruído da hostelería de noite. E agora vai volver a empezar o rollo da festa e tal, e non, eu non viviría no Casco Vello. Está un pouco abandonado, quizás. Bonita zona para vivir, sí, pero claro, si o preparasen un pouquiño máis. Está sucia, tiene mucho ruido, parece que las labores de limpieza no pasan, pero desde el Parque San Lázaro hasta el Casco Viejo. Porque yo tengo un local en Santo Domingo y me encuentro mierda todos los días en la puerta, pero basura, caca de perro y todo eso. Entonces me parece que está súper sucio y súper abandonado. Creo que sería unha boa opción para vivir, sempre que teñas accesibilidade para o coche, por exemplo, no noso caso, para traer o carrito de neno e demais, teñas onde aparcar ou un garaxe, sí que sería unha boa alternativa, sí. Viven aquí durante moitos anos, e hai moito tempo que non veño, é dicir, hai un ano, e si detecto que o Casco Vello está moi abandonado, moi suxo, non entendo por qué, porque Ourense ten un Casco Vello maravilloso. O tema da hostalaría, non sei ata que punto son os ruído ou balbordo que hai. Eu coido que iso tamén son cousas que se poden regular e poden convivir, digo eu. Pero sí percibo iso, pintadas, as portas, paredes, non sei, e dame mágoa. Mágoa porque a verdade é que o potencial desta cidade é moi grande, non somente o Casco Vello, a historia que ten, a cidade, as termas que temos, é dicir, dá mágoa ver como se perde iso e como se perde a cultura tamén. Non pode ser, non pode ser.